Hai fichaxes que ilusionan, nomes que chegan cun cartel, con expectativas altas, con promesas de rendemento inmediato. E despois está a realidade. Porque no fútbol, igual que na vida, non todo sai como se planifica. Hai xogadores que por lesións, adaptación, contexto ou simplemente por nivel non acaban ofrecendo aquilo que se agardaba deles. Hoxe poñemos o foco nese outro lado da historia. Un once ideal, entre comiñas, formado por futbolistas do século XXI que pasaron por un Deportivo da Coruña e Celta de Vigo e que, polos motivos que foran, pois quedaron lonxe do que prometían. Non queremos sinalar, importante, senón analizar, entender os contextos, as decisións, os rendementos, a calidade, as historias detrás de cada fichaxe que non todas rematan como se pode esperar. E velaquí van os onces das expectativas incumpridas, os onces das oportunidades que non chegaron a consolidarse. É dicir, un auténtico pesadelo. Comezamos. Bueno, rapaces, pois imos comezar facendo ese 11 do Celta de Vigo do século XXI, o peor, entre comillas, 11 do Celta, que hai que poñer en contexto que o Celta estivo 5 tempadas deste século XXI na segunda división e o resto en primeiro, o sea, un século XXI bastante positivo para o Celta, incluso con anos en Europa, non? Sí, pero con moito personaje. Moito personaje. Sí. Vos encargastevos, Eros López, Vieito Baliño, de facer confeccionar vos este 11, non do Celta, máis ou menos, entre os dous. Vale. Sí, entre os dous con certas disputas que despois xa se irá Temos unha sobre todo, o sea, hai unha moi grave, pero bueno, non pasa nada, xa falaremos despois deso. Vale, pois empezamos, que esquemas empregades? 4-3-3, sí. Correcto. É un 4-3-3 con moito dianteiro centro, pero bueno, tamén ten moita 4-3-3 como historia. Celta de Eusebio todavía. Sí. Isto é así. Empezamos logo. Dalle. Que empezamos na portería, se que non tivemos moitas dúbidas. No, a verdade é que non. Xa que se trataba de xogadores que xa non están no Celta. Nada, non houve ninguna dúbida, como decía, a hora de poñer a Marchesín, no? Que sí que, aínda que creemos que tampouco foi un rendemento tan pobre durante os minutos que xogou, é certo que o seu paso por Vigo non se pode calificar de positivo, non? Xogou pouco, mal, ata que se lesionou e despois marchou, pois, prácticamente, sí, pola parte de atrás. É que claro, aquí hai unha cousa importante, porque chega de xogar a Champions co Benfica, claro, e quería xogar o Mundial. E non, porque na súa tempada boa, na que puido xogar ante esa lesión no Aquiles, 19 partidos, 29 goles encaixados, 44 paradas. O sea, isto é moi grave. Non facía 2 paradas por cada gol que encaixaba. Bueno. Creemos que non é eso. O rendimento obviamente non foi bo, pero tampouco é tan nefasto. O que pasa que, tendo en conta as expectativas que se tiñan con Marchesín cando chegou, sí, claro, que foi... É que foi un bluff. Hai que analizar todo, o sea, totalmente. Claro, ao final, cando tes en conta as expectativas tamén que dunha fichaxe... El viña para ser portero titular do Celta, dun bo Celta. E o foi sendo terceiro porteiro. Sí. Porque despois chegou Benítez con Guaita Miau. Sí, Acabouse aí, me refiero. É que non lle deu ganado a partida a Villar e a Guaita retirado prácticamente. Sabedes algo do bo de Marchesín que foi del? Que estaba no América. No América? Sí, estaba en México, creo que se lesionou, de feito. Para variar. Pois moi boa selección a de Marchesín. Que tedes de defensas? Moi boa, mellor sección por parte nosa que por parte do Celta. Sí, a verdade é que sí. Correcto. Pois na defensa temos a, ollo, Petar Zanev, porque na 2007-2008 xogou 3 partidos e non meteu ningún gol. Tamén se chega a meter en 3 partidos sería histórico. Eu non sei nin quen é, tío. Xogador bastante lamentable que pasou despois tamén polo Racing de Ferrol, a verdad. E xogou no Racing? Sí, non sei se algo, creo que sí, pero bueno. Que era? Lateral esquerdo era? Sí, era lateral. Viñera foi esta época na que o Celta se encamillaba a segunda división, claro. Non se lle vía moitos, vía esa cousa bastante negra. E veu un pouco para, bueno, facer esquecer esta xente de
de anos anteriores, Ángel, Placente, esta peña. Uf, non se achegou. Non se chegou nin o máis mínimo, e como dicía Eros, esos 3 partidos, 0 goles, e rendimento paupérrimo que lle valeu para despois probar sorte no Racing de Ferrol, pero con mala sorte. Ben avalado por Stoikov, cousa que xa indica algo malo, e deu pena e nada de gloria. Despois, o segundo xogador que temos, A polémica. a polémica, que a parte de lateral non se podía falta, pero bueno. Eu estou totalmente en contra de poñer este tipo no Esta decisión é miña. Esta decisión 100% de Eros. 100% euros. Eu quixen meter a George Lucas. Ao cineasta. É que sí. Un pouco por eso, pero hai unha historia. Sí que é verdad, no Celta tivo un rendemento bon, sobre todo na súa segunda tempada. Xogou 43 partidos. Pero claro, ten o nome con máis aura da historia. Sí, a verdade pois é que chamarte sí. George Lucas, Sí. cuidado. Pero cando afondábamos na historia vimos que foi vítima dun secuestro express no 2004 en Brasil á saída dun McDonald's. A ver, só por isto pode entrar, Claro. Si fora Pero esos son factores externos. 11 de xogadores do Celta secuestrados, sí, pero non se dá o caso. Entón, Claro. eu non o vexo. A historia é que Era bo xogador. A mí, Era moi neste bo. Celta era dos mellores do equipo. sí. Home, aquí tedes, malo non é, pero ten un nome. Claro, sobre o secuestro 3 veces pararon para quitarlle cartos e quitaronlle todo hasta deixalo espido completamente. Pero no McDonald's. No, bueno, por ali, por onde estivera, por Brasil. Sí que é verdad que McDonald's. sí que é verdad que o que decíamos, tivo sobre todo unha segunda tempada moi boa. Sí. Veu xusto tivo unha lesión de gravidade, logo na terceira tempada que ven non ten ese arranque de feito. Primeira división. O tipo chegou en primeira división, o ano que desterne, el lesionase, e entón a primeira temporada, aínda que empeza xogando ben, deixa de xogar, e o equipo acaba descendendo, e o ano que están en segunda, con el xa recuperado, xoga 27, 28 partidos a titular, o sea, ben. E o ano seguinte sí que marcha, creo que se volve a lesionar ou algo así, pero bueno, sí que é certo que o terceiro ano conta moita marcha, creo que en inverno. Sí. Pero bueno, o sea, eu comparado co resto de xogadores que Sí. temos no 11, pareceme que É máis por moito mellor. por É o historia, capitán do por equipo. nome. O capitán. vai nunha vaina. É o Na nave espacial. O número 12. Vale. Eso sí, hai unha cousa importante, un pouco tamén co secuestro. No 2011 fichou polo Pelotas. Entendo que foi por homenaxe. Equipo de Brasil. É É un estado que hai no Brasil. Sí. É meu tío que é brasileiro, vai Moi en venerado, Pelotas no non? mes de abril. Ah, de aí ven a canción. Claro. Sí. Hostia, eu todavía pensei que era en pelota picada, rollo. No. Hostia, Hai- deu É toda... o doble sentido. Hai un estado en Brasil que se chama Pelotas. no mes de... Abril, pode ser. Sí. Moi ben, moi ben. Aí está Pois- George Lucas, os paus de George Lucas a min. Vale. De Midó. De Midov é o seguinte, estivo durante 13 partidos na temporada 2012-2013, aínda que tampouco empezou realmente mal. Eu acordo o seu debut en Balaídos que fora a ver, e o tipo, dixen eu, o sea, era un tronco, un auténtico tronco, de feito, o sea, parecía moi lento e tal, pero a verdade é que se lle villan cousillas. Para esta época que era o Celta, que era había un nivel bastante floxo, en defensa creo que, se non me equivoco, ainda xogaba Jonathan Vila algo, o sea, Sí, feito de retalle daquele ascenso de segunda en tal, e non centrales, estaba. sí, estaba o equipo floxo. Entonces parecía que sí, pero bueno, ao final co paso das semanas foi quedando claro que fora un mal fichaxe, e tamén pasa un pouco con Marchesín, eu creo, que chegou con unha expectativa, ou que tiña unhas expectativas ao principio que ao final non puido cumplir con moita diferencia. De onde chegou de Midó? Ou que nacionalidade Da ten? Real Sociedade era letón. Era letón. De É feito, que un letón xogando ao fútbol é de raro. feito spoilers. O Celta Dedícanse tivo máis ao baloncesto, dous sí. letóns, os dous están mencionados neste. En serio? Sí. Non se levan ben Letonia o Celta. Eu polo que sei, o noso querido Bueno, Mourazos estivo Era Carmen, era de Letonia, non? No. Sí. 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 Carping era Ou- letón. Non era Non, ruso. era ruso. No. Ou Estonia ou Letonia, estou dudando. Pode ser Estonia. Pero O ruso non carpinteiro. era soviético, é distinto. Ah, amigo. O que vos iba a decir, que Mou estivo en Letonia e foi ver a selección nacional e sei que era como ver, eu que sei, tío. Non quero faltar o respeto a ningún equipo, pero ver a, non sei, dimo equipo así que non... O Pino de Mou, por exemplo. Literal. Xa que van arrojando Mira, de... Pois sí. O Pino de Mou probablemente gañaríalle un partido á selección letona. É verdade. Pois de Midov, claro, é que xogou, empezou ben. A semana previa de xogar contra o Mallorca, marcha
con permiso do clube, a acompañar a súa muller a unha pequena operación cando estaba lesionado, se acabou. Sí que é verdad que Resino convocouno a Valladolid, bueno, fixo viaxar en bus a Valladolid Sí. para non convocalo e tivo un cántico. Gol de Demidov. Gol de Demidov. Por isto tamén o metemos un pouco, non polo do cántico, sino polo tema de que o tipo, co equipo xa con pé medio en segunda división, ainda que ao final non acabar baixando, o tipo dá a sensación de que se baixa moito do barco e que xa Sabemos algo del? afortunadamente, non? Bueno, non sei se sigue xogando, pero eu acordome na... Hostia. Daquela tiña 28, 27 xa, creo, Estará que retirado. Ten que ter Sí. 40 ahora, 40. Eu acordome Unha granxa, entón. na Real, tío. Na de veteranos de non Riga. soaba ben. É que digo eso, eu creo que as expectativas que tiñan non se cumpliron. Sí, señor. Pois, quen é para o que... Nada que ver co cuarto que temos aquí, que non tiñan expectativas e tampouco se cumpliron, obviamente. Sí, Estamos a falar de Para sorpresa de ninguén neste caso. Estamos a falar de Fajardo, que estuvo na temporada 2008-2009. É que Fajardo. tivemos dúbidas, sí, porque había eses anos na defensa, había xente horrible, co Agus, Edu Molla, Fajardo. Bueno, ao final, pois tiramos por este, porque, non sei, Nah. tiña o pelo largo e venía con esas camisetas. Nada, 24 partidos, un gol, ficharno estando libre, un xogador que estuvera no Elche, en equipos así de segunda liña. Veu como un veterano que iba a levar o peso do equipo, foi un completo desastre, o tipo estaba fora de forma totalmente. Pero marcou un gol. Ainda por encima lesionouse e despois da lesión acabouse. O sea, outra das fichaxes lamentables desta época do Celta en segundo. Boa defensa se vos queda aí, Fajardo que lateral dereito ou quen é o lateral do equipo? Poñeremos a Fajardo lateral dereita e George Lucas lateral Sí. esquerdo. Sí. Perfecto. Pois centrocampista. E pasamos á rapaz. seguinte liña e pasamos cunha auténtica leyenda. O sea, nos meus libros é o mellor xogador da historia do Celta. Zoran Jorovic. Sí. Non xogou un puto partido co Celta. Pero este é do 98-99, non? Pero estuvo 4 anos, creo, no Sí, Ah, vale, estivo... En serio? Intercalou... É que non xogou... Non xogou porque Que animalada. este home veu para o Celta porque formaba parte do trato para que o Celta pudera fichar o seu irmão xemelo, que era, bueno, creo que eran xemelos, Goran Jorovic. Entonces, para poder fichar a Jorovic, que era un gran xogador internacional e que foi moi importante no Celta, no contrato tiña que estar o irmão tamén. Como os de Bur, viñan en pack. Como básicamente. Fekir. De feito... Claro. Sí, ou como pasaría despois tamén no Celta con Mazán e Lobot, con unha cousa parecida. E isto foi curioso porque Jorovic foi lenda no Celta ao final, acabou temporadas hasta que marchou pro Deportivo, sendo un xogador moi importante, moi querido pola grada, mentras que o seu irmão Zoran solo asistía aos entrenamentos e non chegou a debutar no Celta. Que curioso. Solo un partido vistoso. De feito, este foi o porqué Jorovic, o bon, non foi ao Arsenal. Porque o Arsenal non quería o irmão. Certo. Bueno, O Celta aceptoulle traer os dous. o bon de Zoran acabou cedido en equipos como a C de Ourense ou o Milicionar de Belgrado, que é a primeira vez que oigo dese. Chegou a ter ficha, que é importante, pero un partido antes de que chegase Jordi Cruyff. Así que Aparte daquela era estranxeira, era complicado para os clubs tamén meter xogadores estranxeiros. E hai unha cousa curiosa porque acabou xogando a Liga de Veteranos de Vigo no Don Balón con Gudel e con Atilano. Ah, mira, ti que curioso. O tipo en Vigo, ao final, ten un pouco esa... Eu creo que é un xogador bastante querido, non? Porque ten o rollo este de... Sabes, de que Sí, estuvo aí... non daría ninguna mala palabra, ni nada. Eu creo que é unha persona que se recorda con cariño e sobre todo porque... Por seu irmão tamén, non? E parece que quedou en Vigo, non? Porque se por Sí. aquí acabou xogando a Liga de Veteranos, non? Sí, sí. O que pasa que, bueno, sí que foi unha fichaxe que non sei se pode considerar mal fichaxe, porque ao final a súa fichaxe foi para conseguir agora e outra foi ben, pero bueno, non xogou ningún partido no Celta. Interesante. Sí, señor. O seguinte medio centro do equipo. O seguinte medio centro, poñémolo de medio centro, porque o seu peor partido co Celta foi de medio centro, posiblemente. Era lateral esquerdo tamén. Bueno, xogaba de todo e de nada. Para o Celta, de feito, creo que temos por aquí. O Celta buscaba un medio centro nese momento, nese mercado. Estamos falando de Daniel Pranjic, por certo. Que mítico, Que o chegou- croata, non? Chegou croata, que viña cun cartel increíble, De la Virgen. tipo de internacional con Croacia, unha selección potente, xogador do Bayern Múnich e demais. O tipo ven con un gran cartel para un equipo que está xogando a permanencia. Buscaban un medio centro e chegou el. Ainda que tío medio centro, Bueno. Torrecilla na súa roda de prensa de presentación alabou a súa polivalencia, non? Xa dando un pouco a entender que o do medio centro,
Cando alabas a polivalencia un xogador, quere decir que non destaca por nada. Efectivamente. E de feito, Bueno. Pranjic, Sí. Discrepa un pouco, hai xogadores polivalentes moi bons. despois de que Torrecilla dixera que era un xogador que valía por medio do campo porque era moi polivalente, Pranjic na seguinte declaración dixo que ele non estaba cómodo xogando por dentro. O sea, que xa empezou todo fatal. Boas sensacións, eso sí, no seu debut ca Real Sociedad, do pouco que deu no Celta, porque despois empezou a desaparecer. E eso sí, fixo un gran partido contra o Real Madrid en Baleidos, que de eso sí que se acorda a xente. Tedes aquí apuntado que xogou 10 partidos co Celta. Sí. E xogou de todo. Sí. Joder. E despois, cando empeza un pouco o seu descalabro, Pranjic empeza a estar un pouco apartado do equipo, e despois do partido de Riazor, que perde o Celta 3-1, o mítico do cabezazo de Aspas a Marchena, no que Pranjic está resino, pono de medio centro a Pranjic e fai un partido totalmente vergonzoso. E a partir de eso o tío deixou de xogar, dedicouse a sair de festa por Vigo. E nada, a falta de 3 xornadas para acabar na Liga, entra contra o Betis, mentras o entrenador lle daba indicacións, el pasaba do tema. Bastante mala educación. Nada, despois volveu pro Sporting da cesión e acabaría marchando para Grecia, onde sí que tivo anos medianamente bons, despois acabou a súa carreira en Eslovenia. Pero no Celta iso 10 partidos, comportamento nefasto. Fútbol chipriota tamén, E fútbol chipriota tamén, é verdad. Sobre todo eso, un pouco que pasaba con Marchesín tamén, un pouco con Demidov, pero eu creo que con este tío ainda máis, incluso. Eu recordo que tiña cartel este chaval. Moitísimo. Tiña boa zurda, eso é innegable. Sí, O que pasa que A ver, o xogador do Bayern Múnich internacional daquela, para o Celta daquel momento, era un... Xa sabías que algo raro se estaba cocer. era un xogador moi baixiño, verdade? Sí, era así un medio tanquete. Tanquete, sí. Sí. Bueno, pues Pranjic, boa selección porque Bueno, pro 6, un pouco yo a Bayern e poño él, Sí. Oye. Sí, totalmente. Sí. No lateral esquerdo. De lateral esquerdo. Eu acórdome no 8 máis Sí. na Sí, o colección 8. de cromos da Eurocopa. Sinceramente creo que a vosa seguinte elección sí que debería ser o capitán do equipo. Porque para mí a peor fichaxe do Celta no século XXI. Seguramente é a peor fichaxe da historia do Celta, sin século ni nada. Estamos falando dun mito, dunha lenda, dun grandísimo xogador e a maior pifia da historia deste club, como é Emre Mor, tamén coñecido como Conde Mor. 3 tempadas, 52 partidos, 2 goles. É que Claro. o que se esperaba de Mor, o que se pagou por el Sobre todo eso. na época. Sí, sobre todo eso, que se pagou a parte do Celta que nunca fixeron unha inversión así tan forte. Pero era unha inversión justificada, ¿no? Sí, sí, eu creo que a mí me É que parece no Borussia de Dortmund con No Borussia estaba 16 anos despuntar era unha loucura. Que tendo en conta o Borussia que era unha fábrica de vender talento, decías tú, joder, parece unha aposta segura e de que vai dar resultados É por que Celta. era raro, porque non sei se vos acordades, pero o ano que ven en Repa aquí, creo que é cando vai Dembélé para o Barça, que estaban saen os dous dali, e Dembélé vai para o Barça por 100 kilos, e en Remor vense por 14 para o Celta. 9 E aí, ou bueno, que foro 10. 9 máis Pero aí 5, xa empezas a decir, sabes, eran as dúas estrelas e hai 90 millóns de diferencia, tal. E aí É raro. pero bueno, claro, o Celta estaba, joder, o Celta, para este Celta valía, ainda que non fora, ainda que fora un décimo de Dembélé, seguro que o facía ben. Pero que pasou con Enremor, chavales? É que, claro, foi ilusión, foi show, espectáculo, e ata comezou cun gol, pero Tuvo algún partido bo, así non algún amistoso, sí. En Algún marzo do 17 tivo actos de indisciplina. Unzué levantoulle o castigo e volveu ser apartado por unha lesión que nunca existiu. Mohamed, o turco Mohamed, que dixo que podíamos ganar a Liga, deulle chances, nada. Sergio meteulle a bronca e Mohamed dixo: "Cuando entienda que esto es un deporte colectivo, será un jugador importante." Parece ser que ainda non se deu conta. No, meteu Onde andará? Está, vino, hostia, onde está? Está, non sei se en Turquía, Turquía. en segunda turca, bastante ben o tipo, o sea, titular e marcando gols, pero que eso, non sei se é a segunda turca ou segunda chipriota ou algo así. Maduraría, supoño. Bueno, pues podía, porque xa en tempos de Instagram meteu as míticas historias crípticas en redes, tal, levaron a estar fora da convocatoria, a que Cardoso apartase e a que Escribá non contase con el. Saiu do Celta pola porta de atrás, Sí. non pagaron nada por él ni nada, simplemente o quitaron de enriba, que imagino que tería unha ficha alta. Sí, sí que tiña Seguramente. ficha alta. Madre mía. E ademais Que fichaxe.
Ademais é iso, que non é, o sea, foi que aliou ainda por encima, sabes? Porque poden non seguir as cousas no campo, pero tipo apartado, o sea, un desastre. Total, Sí. total. Que decepción. Faltou emborracharse, non bebería. Non ten moita pinta nin deso, home. Que decepción. Que cabeza pouco amueblada. Sí. Que pasa moito. Pensaba que iba a decir que decepción que tampouco beber ni Tamén te digo, macho, por lo menos Si ves aquí, por lo menos da show, non? O tipo, sabes, jodeuse a carreira por estar todo o día xogando Fortnite. Sí. Mira, eso sí que é triste. Sí. Correcto. Pero mira que ven a cousa ahora, tal. Dembélé, marcha o Barça, Balón de Ouro, Emre Mor, jaja. Sí. A verdade é que é triste. Pasamos a dianteira, rapaces. Quedan 3 futbolistas, non? Vamos cos dianteiros. O primeiro, Dimitrios Papadopoulos, un auténtico miticazo. 3 temporadas do 2009-2012, esas temporadas tan amargas para a memoria dos aficionados celtiñas. Sí, señor. O culto feito persoa, temos aquí a reencarnación da palabra aura. Campeón de Europa con Grecia no 2004. Joder. Ainda que non xogaba moito con esa dianteira formada por Brizas e Katsuranis e compañía. Sí, señor. Charisteas, Charisteas. Dios, Chariste. Era Charisteas, que quería dicir. Samparas tamén estaba por aí, que estiveran no Celtic. Veu, gracias a Gudelding, hablado Gudel, do Dinamo de Zagreb. Joder. Polo visto. Veu, xunto, ficharnos a ele e a Cellerino, cando marchou un dianteiro, non sei se vos acordades, que se chamaba Arturo. Un tipo tamén. Non me acordo, Horrible. Outro manta. Foi outro dos que tuvemos por aquí a punto de meter, un tío que tamén xogou 4 partidos, marcou un gol en Copa e fixolle así a graza. Sabes? Mandando Estaba cara. eu, sí, tamén, sí, lamentable. Bueno, pois eso, marchou Arturo e a solución foi fichar a Cellerino e a Papadopoulos, dos xogadores que no Celta moi mal. Ui, Cellerino, Cellerino, xogador de culto para a terceira división, pero o Celta un desastre. E Papadopoulos chegaba a parte, tamén un pouco no caso de outros xogadores que xa comentamos, chegaba un pouco ca vitola esa de campeón de Eurocopa con Grecia, de dianteiro, era un dianteiro coñecido a nivel internacional, claro. E aparte era un Celta de segundo, un Celta que estaba coqueteando co descenso segunda B, e ainda que Papadopoulos chegaba xa con sanos, era un dianteiro pois de... Sí, con que meter os 6 goles estaba a decir, Dios, que ben nos veu e todo, e nin iso fixo. Os números Tal son cual. escalofriantes. Sí. 26 O partidos. tipo, eu creo, o sea, non temos aquí apuntado, e a verdade que non me acordei de revisalo, para min sóname que o tipo marcou varios goles co Celta, marcou todos o Club Deportivo Ourense. Quéreme sonar, que lle metera en pretemporada xogaban contra o Ourense e o tipo era a bestia negra do Ourense. Marcaralle 2 ou 3 goles, e foron os goles que marcou co Celta. En amistosos. Eso non no tal, pero quéreme sonar En que algo partido así. oficial, Nunca. 26 partidos, 0 goles. 0 goles. E además que se as daba, porque nunha rolda de prensa en inverno de 2011 soltou esta animalada. El míster está en casa dentro, cómodo con gatos, mientras yo estoy fuera como perro. Sí que a verdad que despois marchou cedido ao Levadiakos e volveu a Vigo, pero a facer as prácticas dun curso de dirección deportiva e de feito en Celta Media fixeronlle un vídeo, un reportaxe. Que grande, que Papa. crack Papa. Outro máis. Outro, Outro, este é o máis antigo que temos en todo, bueno, co permiso de Zoran Jorovic. Mauricio Pinilla. Ostra, tío. Un tipo que non xoga os managers de principios do 2000 acababa sendo como Messi ou co Cristiano Ronaldo. Mauricio Pinilla era un tío que estaba no Inter de Milán con 19 anos, 20. Era unha das mellores promesas do fútbol sudamericano e mundial. Sí. Pero resulta que cando chegou ao Celta, pois non se atopou ese xogador, non? 10 partidos, o que marcou 2 gols. É certo que o Celta, este foi o Celta que descende a segunda división, e era o Celta que xoga Champions. Era un ano no que había moito nivel, ao final estaba Milosevic arriba, estaba Edu, o sea, non era fácil, ainda que o Celta foi mal e descendeu, non era fácil entrar neste equipo. Estou segurísimo de que Mauricio Pinilla era 100.000 veces mellor que Papadopoulos. Agora, o fichaxe foi pois foi un fracaso. Testimonial, Hai unha historia de Mauricio Pinilla en Vigo. Era, aparte gustaba moito el piste tamén. A ver. Por aí vai, porque houve sí. moitos líos de nocturnidade e indisciplina. Bueno, tivo un incidente xunto a Cáceres e a Contreras antes dun partido ante o Málaga, dices. Foronlle cargar e apareceron en malo estado no hotel de concentración. Foronlle cargar significa que foron beber por aí, mazarse. Vale. Sí. As malas linguas que bueno, supoño que serían as que soltaron esta cousa e tal. Pois as malas linguas din que chegara a mexar na porta do hotel
o que para Antich foi algo que non lle pasara nunca. Claro. Mima. E hai que acordarse de que Mauricio Pinilla foi o mítico autor do Pau de Pinilla no Mundial de Brasil 2014. E agora, moito ánimo para el porque hai pouco anunciou que padecía cancro de pel. Pinilla? Que é eso do Sí. Pau de Pinilla? O Pau de Pinilla é Chile-Brasil, octavos de Palo final. de Pinilla, el palo de Pinilla. Palo de Pinilla. Ai, sóname, Pero Chile, era Brasil. ese mismo Pinilla. Mauricio Pinilla. Oye, era bo dianteiro. A ver, foi un xogo... A ver, se te digo moito mellor que o Aguantou. resto que está na lista. Pero 10 partidos no Celta. Sí. Aparte iso, que o chaval chegaba para marcar goles, non nos marcou, digo, se emborracharse. Era eso, era un xogador que prometía Sí, para señor. chegar a ser un xogador moi importante. Moi importante. Pero si falamos de beber, A ver. chega Wellington. a puta leyenda. Temporada 2013-2014 no mercado invernal chega o crack directo desde Moscú, o crack brasileiro Wellington, mitigazo tamén do FIFA e do Pro É Evolution. que no todo FIFA isto. estaba roto no Ultimate Team. Tivo unha carta de Era 81 de boísimo, media sempre. que era boísimo. Era sempre boísimo. Un partido e 0 goles. Ostras, A súa bagaxe no Celta. Acórdome de perfectamente. Despois de ter ofertas, polo visto, segundo dixos parte de Moscú e el, que non sei, bueno, non sei hasta que punto deberá de certo, pero que acababa de recibir ofertas de equipos moi grandes, moitos millóns e tal, sexa como fora, ao final acabou no Celta. Dixo Torrecilla que o ficharan porque querían un xogador de variedade no ataque e que transmite tranquilidade. Tranquilidade casi foi o que menos transmitiu, porque botou no campo 8 minutos, pero fora do campo liou algunha estratosférica. Por exemplo, foi detido un día ás 5 da mañán, un 5 de maio, por conducir totalmente borracho nun vehículo no que iban 6 personas a gran velocidade polo centro de Vigo, ca música a todo trapo e saltándose semáforos. A 5 da mañá dun 5 de maio. Sí, O sea, sí. cumple anos hoxe. Ostras, é verdad. Cumpliu anos onte, ¿no? Bueno, O martes. Parabéns para Wellington logo. Nada, deu un 30 de alcohol e justificou o estado dicindo soy Wellington, jugador del Celta. un ano sin Vou practicar esa, un ano a de decir Soy Abraham, jugador del Rivadavia. Y soy Wellington, mi bache gol. Un ano sin carrera, 9.000 euros de multa. O sea, é lamentable. No xuicio, o abogado afirmou que o xogador non contaba con que a cosa estuviese tan calentita. La cosa estuviese tan calentita. Nada, eso, despois de moitas noites de festa e mañás de resaca, nas que creo que hasta algunha vez non acudeu ao entrenamento, pois Wellington acabou a súa... É tremendo. Tamén paso por hai unha foto moi mítica del bebendo nun yate na ría de Vigo, xunta unhas rapazas, unhas bebidas así espiritosas. É que de todo, o sea, Que locura, Wellington. Dar un 30 e justificar dicindo soy Wellington, jugador del Celta. É que pareceme increíble ir tan pasado e non intentar disimular un pouco. É que Quero isto decir, é un animalada. É que continuou. Isto é un tío que chegou, a ver, realmente os Partes de Moscú, este home botou moitísimos anos os Partes de Moscú. Os Partes de Moscú é un equipo con moitísima pasta en Rusia, era. O sea, este tío sabe Dios a pasta que cobrou do fútbol. Sí. E veu aquí, eu creo que a pasalo ben. É que básicamente, o sea, é que sudaba ya. cada un pasa ben como sí, que. el Sudable. mismo na presentación advertiu de que non chegaba no seu mellor momento, que ele estivo adestrado Avisou, pola polo súa menos. conta e pista. Como destraría pola súa conta este tío. Xogou a friolera de 8 minutos. Bo 11. Foi quen, é que esta parece tamén moi boa, foi quen de plantar os medios nunha rolda de prensa por un malentendido, dixo, aprazaron a rolda de prensa e non apareceu. E que sensacións vos deu neses minutos que xogou? Non vos acordades, non? Habría que preguntarlle a él. A Luis Enrique. Bueno, Luis Enrique. Que tedes aí un par de mencións honoríficas, Sí. mencionamos así Temos por tres arriba, non? mencionamos por arriba. Temos a Parcho Young, que xogou, que bueno, dentro do malo bastante ben, 26 partidos, 4 goles, na 12-13, aínda se defendeu un Pero pouco, aínda viña que tamén de- con moito cartel. Claro, viña de estrela, bueno, ao final eso foi un negocio máis que outra cousa seguramente. É que dice que se quería a Lord Bedner, a Niklas Bedner. Molaba, Sí, nese momento. Estuverio Celta moitos anos detrás. Temos tamén a Verpakovskis,
Xogador letón tamén, de 2008-2009. E que de feito había que mirar, porque igual está relacionado que viñeran estes dous. Ajá. Sí. Nada, 10 partidos, 0 goles tamén. Era un xogador Dianteiro. que xogou. Sí, foi a Eurocopa. Eu creo que Letonia clasificouse para a Eurocopa 2004 e creo que este era o capitán dianteiro. É dicir, Dice que é era un xogador o mellor xogador da historia de de Letonia. Era un xogador que viña con cartel, pero bueno, xogar a parte aquí no Levante bastante ben. O que pasa que veu xa con 33 anos. E no Getafe E no estivera Getafe tamén, que me acordo de ter o cromo. Estuver en España ben, xogando, o sea, era un fichaxe que tal. E despois o último que temos é un máis mitigazo, Iván Caviedes, que estuvo aquí, chegou no 99 e marchou no 2003 do Celta. Xogou 8 partidos, 0 goles, estuvo cedido, foi sempre eso, mítica eterna promesa que estuvo cedido por aí nos anos 30. Quero parar un segundiño en contarvos un par de historias de Iván Caviedes, porque en 2000, bueno, o único gol, un gol o Depor no Teresa Herrera, mítico que gana o Celta. Ostra. Que é o último o que o Depor invitou ao Celta, caso polo que sea. Efectivamente. Porque lle meteu un gol e vai caber. Bueno, en 2009 estivo nunha clínica de rehabilitación despois de que o pillaran conducindo en estado etílico. De rehabilitación ou de desintoxicación? Creo que de rehabilitación, no, sí, de desintoxicación. Sí. Hai diferencia. En 2009. En 2012 tivo conducción en estado etílico e agresión a policías. E no 2014 coincidiu co seu fillo adoptivo no LDU Loja. Tiña de mote El Inseminador. Un tío moi guapo, de chaval, sí. Parecía un modelo, sí. tío. Hostia. Inseminador. El Inseminador. A historia ven de que varias mulleres reclamaronlle a paternidade dos seus fillos. Joder. E o fillo adoptivo este era fillo de... ou como é. Digo, adoptou, xa tiña 40 e adoptou por fora. E bueno, Tremendo. ahora que xa cuidaron os que deixei eu, vou adoptar a este. Pa un que reconoce, joder, pa un que reconoce. que nin sería de... Moi bo 11, facemos un repaso rápido do 11, acordades vos dos xogadores. 4-3-3. Sí, na portería tiñades a Marchesín. Sí. Defensores. Petar Zanev, George Lucas de Midove Fajardo. Sí, no medio do campo. Zoran Jorovic, Daniel Pranjic e Emre Mor. E na punta de lanza, 3. Papadopoulos, Pinilla e Wellington. Espectacular, creo que terrorífico. Non? Sí, non hai palabras. En resumo. Está ben traballado. Pasamos entón que a xente dixe as súas opinións, non? Que nos metan caña, que digan se un futbolista que falta. E nós imos pasar ao Deportivo. Efectivamente. Temos Tim Maiseu Abra aí un traballo espectacular. A todo o lixo, a toda a bazofia, a toda a cousa mala que se puido ver en Riazor. Sí. Que era o que dicía Eros tamén ao principio do vídeo. Isto ao final hai que contextualizalo. Aquí están xogadores máis coñecidos o mellor noutros mundillos que no terreo de xogo, outros que non cumpriron as expectativas. Non quere decir que algúns que son unha basura de persoas. Incluso. Digo claramente, despois verédelo. Hai que contextualizar tamén que o Depor pasou 6 tempadas en segunda, 4 no inferno da primeira ref, segunda B e demais, recordade, sigue na segunda división, e o resto de anos, claro, pois en primeira división e algúns anos de casi Super Depor, sen casi, non? Vieito en plan que era como Champions o Depor. Como? Os primeiros anos do século XXI. Era tanto como Champions como que chegaron aos semifinais. Claro que hai que localizar tamén todo nun contexto. Evidentemente non vamos ter moitísimos xogadores daquela época. Temos máis da recente. Correcto. Empezamos pola portería, onde temos podemos escoller bastantes, pero temos aí agora porque a un titán, de feito iba a dicilo agora, Eros, nun ano se xuntaron 3 galácticos ali para defender as redes de Riazor. Hai xente que fixo boa a Pantilimón. Sí. E esa persoa que fixo boa a Pantilimón foi Premislow Titón. E digo Premislow con moitas incógnitas porque a verdade non sabría como pronunciar ese nome, que aínda segue en activo, deleitando, segundo transfer market. Sí. Xa daquela xa tiña uns anos. Correcto. Debe ter 40 casi, case 40 se non anda xa neles. Se non os pasa. Agora mesmo nas filas do 20 holandés. Non está mal. E bueno, a razón pola que fallo sobre todo Titón a Pantilimón é que con menos participacións e xa é certo que tamén traía menos cartel que Pantilimón, pero que 16 partidos, 31 goles. Estamos falando de casi unha media de 2 goles por partido.
sabendo que, bueno, igual hubo algún que entonces compensa con 3, non? Joder, además era un tío internacional con Polonia, Claro. decir, tamén viña con certo cartel, igual que Pantilimo e demais, pero saliron todos. Sí, e aínda por riba non rematou ben co clube, tivo, bueno, el quería encadearse ali a Begondo, non quería salir dali, ata que finalmente o despediron, rescindiron, lle deronlle finiquito, e marchouse o bo este titán, conocido como Titón. Que aqueles anos da dirección deportiva do Depor son terribles, Sí, Titón chegar a xogar unha Eurocopa con Polonia. Probablemente, creo que a de pero 2012. Suplentón, Porque porque estaría xa éramos Sergi, anos de Sergi. Xogar Fabianski. su vida. Sí. Fabianski. Pero bueno, Convocado podría ser que fora, pero Sí, a verdade pasamos ao lateral dereito, onde aquí eu non sei se discrepaba un pouco con Abra, pero collemos a este home. Non está mal. Collemos a Muñeco Bóveda, Eneco Bóveda. Non está ben. Eneco Bóveda. Eneco Bóveda, un xogador que, bueno, primeiro de todo vamos a salientar o bo para logo continuar co malo, que hai máis malo que bo, pero bueno, o malo, o bo, quedouse na etapa máis oscura, quero decir, enganchou os 2 descensos consecutivos, el chega en primeira división nesa temporada 17-18 e ainda seguía na 20-21 e, bueno, pódese ver que é un dos poucos futbolistas que nesas épocas pois máis escuras ainda daba a cara polo vestiario, o cal, oi, hai que recoñecerlle Segado por eso quedou tamén un pouco sinalado, non? Porque daba a sensación de que estaba sinalado sempre. claro. Sí. É curioso, debe ser casi dos únicos xogadores que viviron eses 2 descensos e só por eso merece estar no 11. Claro. O que dice das críticas, non? Que dicía el ante as críticas, que é curioso. Pois este decía, unos paquetes, es normal que la gente lo piense. Esa foi unha das súas declaracións diante bueno, pues do sector mediático. Sí. Tamén dixo que en el pack del Depor viene a aguantar cierta presión. Me imagino que presión sería atmosférica porque non paraban de baixar. Sí. Ata que finalmente dixo ha llegado el momento de permitir el fracaso. Deuse conta, que creo que a mellor había que permitirlo. que cando non para de descender e te ves na tesitura de ter que decir isto, non podes caer máis baixo. Nin ti, nin o equipo. Recordo un vídeo do día despois do primeiro Celta BD porque se xogara en Barreiro, que subiran a unha casa dunhos tipos e un empezara a berrar a Eneco, en plan, Eneco, queres un jamón? Sí. Pois sempre estivo aí entre o lateral e o central, nunca acabou de asentarse, tamén formou parte daquele equipo en segunda B que era, non sei como calificalo, pero mellor non, unha puta merda. sí, estiveron a punto de baixar o equipo a segunda ref e nada, pois o bo, o que di Abraham, sempre deu a cara ao bo do Vasco. Era de agradecer. Era bo rapaz, supoño. Temos máis, non? Pasamos ao central. É que aínda non estamos Pasamos ao central. Onde temos a un mítico, que se falou moito aquí, moitos invitados. Sí. A mí me este tío parecía bo central. Sinceramente, é cousa de Abraham. A mí gusta máis que pero eu acepteino, porque quizá polas expectativas. Eu puxeno polas expectativas. Hai que contextualizar. Claro, vamos a contextualizar. Non temos diante a Raúl Alventosa, que chega a Coruña nesa temporada 16-17, avaladísimo por Garitano, con quen coincidira no Eibar. Que no Eibar salir esa parte. No Eibar salir ese viña con ese cartel. E claro, por momentos sí que se llevían, bueno, pues trazos de bo xogador, bo corte, imponente sobre todo, capacidade, digamos, para liderar o equipo desde a defensa. Pero quizá é máis lembrado en Riazor por eses momentos clave onde non estuvo tan afortunado. É o que acabamos de comentar un pouco os 4. Ser, en cómputo xeral, non era mal xogador, pero a mezcla de ser sinalado por eses momentos e logo pois pegar o propio baixón ao longo das 2 temporadas que estivo ali, pois faino aparecer aquí neste 11. É curioso. E tamén é curioso pois mencionar que, quitando un pouquiño as bromas aparte, el non pasou un bon momento no clube, el admitiuno en varias entrevistas a posteriori, e mesmo chegou isto levou a unha situación onde, claro, priorizou rescindir o contrato con el, co Deportivo, para coidar a súa saúde mental, un pouco apartarse pois dese círculo da no lupa, que estaba mirado con lupa. Sí, de que el sobre todo decía que non que era increpado polas rúas en Coruña, pero bueno, que moitas veces lle tiñan comentado algún comentario, pois bueno, negativo, e claro, cando ves eso, ves que o equipo non vai ben, ves que tú o mellor estás tamén rendendo por debaixo das túas propias expectativas e das que tiña a afición depositada en ti,
pois levanta a estar un pouquiño no buraco, non? Chegaba con cartel, Alventosa, o que decides. O tipo saliuse. No Eibar era unha locura. A ver, a mí no Deportivo que pasa co Depor era a situación, foi a situación que tuvo. Para mí no Deportivo me parece que fixaron tan mal, sabes? O tío Pasa que, bueno, o mellor é iso. Tamén é un dos señalados porque saía na foto moitas veces tamén. Correcto. O tío por arriba era un becerro. A mí, sempre foi un central que me molou bastante, a verdade. Pois ao seu lado temos a Derek Osede, ou que sede. Este tío encantado. Cantigando Real Madrid, a verdade que parecía que iba a ser unha gran fichaxe. Este tipo non xogara casi, non? Nada. Non xogou nada. Campaña en Primeira Federación, despois de realizar un gran ano co Numancia, e pasou sin pena ni gloria. Como di Vieito, xogou tal. Pois a ver a xente que non o recorde, porque non sei cantos partidos puido xogar Derek Osede. Poñíame en menos de 10 e participacións de titular o millor dúas, quero decir. Un incomprendido. Porque fai ser canteirando Madrid, sería un incomprendido, a verdade é que tivo nesa temporada continuas lesións, tamén os propios cambios de adestradores que houbo, e a súa propia irregularidade fixeron que non conseguira establecerse no 11, e a verdade o seu paso pois para esquecer ata tal punto de que eu creo que hoxe en día é esquecido. Mesmo lle preguntas aos seareiros do Deportivo, no, acordaste de Derek Osede? E diranche, perdona? Xogou no Pontevedra tamén fai pouco. É que eu acórdome de Derek no Madrid. Era moi bon. Sí. Ese tío era moi bon. Sí, iba para crack, a verdade. Pero bueno, aí temos a Derek Osede. Ata que chegou a Coruña, claro. Tampouco cumpliu expectativas, e temos no lateral esquerdo absoluto GOAT. Este sí que era malo. Deixo que presentes ti. Sí, porque eu recordo tantísimo este home. O gran Evaldo no lateral esquerdo. Non necesita presentación. Para min o peor lateral esquerdo que pasou pola Coruña no século XXI. Non sei se será o peor futbolista que veu en primeira. Pois pode ser, eu vino. É que o tipo era que era increíble, o sea, era increíble. Pero a xente, o que sí que nesta época que ao mellor o Depor non estaba tan ben, sí que é certo que Evaldo facía felices aos aficionados moitas veces, porque outros equipos. Sí, pero tamén aos propios, porque chega un momento de cachondeo absoluto que aí vai Evaldo, fixo unha ben Evaldo. E era o suposto relevo de Filipe Luís, que estaba En que ano foi isto? 2009 ou así, non? Sí, por aí, cando fichou polo Atlético Filipe no 2008, por aí. É que mira quen viña a suplir, quero che dicir. Claro, e isto era un tipo que non sabía atacar, que non sabía defender, e un jugador, era un jugador pola banda esquerda e non sabía dar un pase tampouco. Non tiña nada, eu ese xogador non lle recordo nada, non era nin rápido, nin forte, nin bo, nin, o sea, facía todo mal. Era polivalente. Sí. Temos apuntado que por si fora pouco, na súa estancia ocasionoulle a entidade certos problemas burocráticos, pois descubriuse que carecía de tarxeta de traballo e da residencia. Xogou 15 partidos. E ollo que procedía do Sporting de Lisboa, que creo que foi o gran estafado. Sí, a verdade, porque o Sporting no seu día pagou 3 kilos ao Braga por semejante paquete. Sí, vamos a chamar con todas as letras paquete. Non triunfou. O tipo pasou polo Porto, o sea, estivo en... A ver, o tipo viña con certo coche porque eu creo que foi un xogador que, o sea, non sei, pero digo eu, que na súa xuventude que andaría ben físicamente, que sería físicamente bastante potente, pero pode por veu destrozado. Ostras, parecerá que nos anos do Porto fora avalado por Mourinho, é dicir, de ollo con Evaldo, que te diga eso Mou e... Como acabou o tema? Pois o Depor acabou descendendo nesa tempada 12-13. Efectivamente. Defensas que podían entrar, temos aquí apuntado así un bonus track, Kaká, Roderick, que probablemente se llaman de un nivel Kaká. Hai unha foto conxunta, non? Claro. De Kaká e Roderick chegando. Abdullah lleva menudo, auténtico cenutrio de futbolista e perdón, paseime, pero eran moi cativos, o sea, realmente en comparación con Alventosa, pois eu creo que son xogadores de un nivel inferior, pero sí, eu creo que sí, o contexto de que Alventosa era un central bo en primeira división e que non triunfou no Depor, por eso metemos. Pero Kaká, Roderick, Abdullah lleva, madre mía. É un lateral, Tosic, que estivo ano pasado, Tosic. Eu creo que defender a Tosic nun repaso nun resumo semanal noso. Sí. Pois agora temos Pois mira onde quedou. E agora temos dous mediocentros. É que o xogador ao que defendo dous mediocentros. E un o temos, o outro queremos preguntarvos a vos. Había varias propostas. E no mediocentro que sí que temos claro é un futbolista que estivo ano pasado. O bo de Denis Genro. E vamos decir Genro porque ni no tempo que estuvo aquí se supo como pronunciar, digamos, ese apelido. Sí, eu creo que sí, Genro. É que como é franco-australiano igual é Genro ou Genro, entón non sei. Non sabemos nin como, pero marcou un gol. Sí.
e ao mesmo tempo nese partido tamén recibiu cartón vermello. Todo en 7 minutos. Vermella e gol, un grande. Xogou un total de 9 partidos e Gil Sanza realmente aínda non sabe de onde saiu. De Betanzo seguro que non. Saiu este tío, este franco-australiano que procedía do Toulouse e que non o coñecía nin Andy Onrubia. 210 minutos nun acumulado total e moitas grazas, a verdade. Me volveu para Australia e agora está no Melbourne City, que é o equipo do seu corazón. Se és francés e non che coñece Andy Onrubia, eres un muerto que flipas. Correcto. E para outro mediocentro deportivo temos 3 opcións, se queremos que nos axudedes a escoller. Temos Uchiagbo, Montari ou Yuka, que no seu día pois era un tío que non aguantaba. Todo referencias polo mal que o fixa. Correcto. A ver, Uchiagbo, recordade, nese Depor de segunda B, descende o equipo, e a Montari, verdade, ollo tamén, Montari pesaba 100 kilos, e Montari viña E con logo, caché. como se chamaba este negro tamén que xoga no medio, joder, que está gordísimo tamén. Como era, home? Pero Sissoko era boísimo, o sea, Sissoko era un crack e era extremo Era un crack, tío. Sí, a xente amo en Riazor. para min, Camará, pois mi Era bon, era bon. Diola. Sissoko era moi bon, Tome, ver, tú un partido. en segunda división, de verdade. Oye, Bueno, vos. a quen escolledes dos tres? eu son moi de tarjetero e Yuka era un auténtico criminal de guerra, metía cada viaxe, que iso era unha loucura. Ti dis Yuka. Ti? Eu que non sei quen, non me acordo pa nada dese Entón? tío. Entón, é que os outros son terroríficos os dous. Montari, vou dicir a Montari porque creo que fixeron unha carreira boa, era bo xogador e veu aquí a pasar de todo. Eu opino igual. Vou meter a Montari. Eu vou meter tamén a Montari para... Pois xa está. Un futbolista que viña do Milán, que viña de... Joder, tiña boa zurda Montari. Sí, no, Joder, era moi bo bo. xogador, Sí. veu aquí... O ganés. Sí, por facelo tan mal é porque ves... Que será del? Que será del? Non sei, Ni idea. non estiveran Alba, non era él, o que estiveran Albacete. Pero iso, de brillar no Milán a, Sí, sí. A logo arrastrarse. 5 anos despois Sí. a arrastrarte. Sí. Que en Ghana, era de Ghana, non? Sí, sí, era ganés. Que era dos míos de equipo. Home, sí, Joder, el xogador. capitán Xogar xeral. ao Mundial. seguro, Xogou a ser, o sea, cuartos, Mete yo gol ela a Uruguai nos cuartos. Sí, é verdad. É verdad. É verdad, sí. Oye. Un zambombazo así tipo É que o 25 tío metros. era, o tío era bo xogador, Era pero moi sí, bo. e no Depor foi tan lamentable. Un fracaso. Totalmente. Claro. Igual que fracaso foi o noso medio esquerdo. Sí, e vou volver a pronuncia francesa. Ollo este, Yves Desmaret. No, bueno, Desmaret. Desmaret. Como se conoce aí. O tamén recluta. o recluta. Recluta de Smarets. O recluta Desmaret. Porque a verdade é que cando estábamos escribindo aí, de, no, a quen poñemos? Desmarets. Desmaret, claro, que sale nos vídeos da zamarra metálica das pelis como na casa. Historia. Desmaret máis conocido como Nadie puede decir que no al Depor. Hasta que o Depor, ojalá che dixera a ti, no. Ali chegou. Nadie puede decir que no al Depor, pero el Depor te puede decir que sí, que no a ti. Pois xa ves, Efectivamente. no verán de 2010 chegou este francés zurdo con boa técnica para a banda de Riazor e chegou de por con 31 anos. Sí, no ano de descenso. No verán de Non sei, pero non fixo moito na primeira división. Sí, 12 partidos, 9 titular e sobre todo 0 goles. É curioso, porque ademais con 26 anos era un xogador amateur que conducía ademais un bus nocturno en París, para que vos fagades unha idea. Da cidade ao aeroporto, conducía. Efectivamente, a cidade do aeroporto, vamos, como os taxistas que te levan a la bacolla. Un ollador vai ver a un xogador a Francia, un do Deportivo, quero decir, el marca. No, de Guimaraes, era de Guimaraes o Do Victoria vale. E foron ver un futbolista. Sí. E mítico que vas ver a un futbolista e destaca outro, porque marca e asiste 2 veces de Smarts e entón lévano para o Guimaraes, ali xoga bastante ben. Logo ainda debe haber máis cortes de edición polo medio. Sí. Ese vídeo chega a Lotina e gustalle bastante. Entón, Creo que pasa o mismo. Creo que Lotina é como que vai a ollar un xogador a Guimaraes, pero aparece Desmarets e gústame Desmarets e acertou de pleno. Sí. O de Lotina. Pero porque veu un vídeo, non? Correcto. Era para ver a outros xogadores e despois, bueno, descubriuse que tiña unha lesión crónica na rodilla e viña a competir con Guardado, non durou moito, non? Non. Xa viste 12 partidos, non? Sí, O mítico problema dos adestradores directores deportivos cos vídeos de highlights. Sí, eran outros tempos tamén, eu que sei, pero Sí. Desmares foi un meme para o deportivismo. Antes había, eu creo que moitas fichaxes destas. Sí, sí, sí. Porque ti non podías ir a... Ti non vías, non tías forma de ver os xogadores. Entón, tías que fiar un vídeo. Sí, sí, Pódese representantes. decir que Desmarets marchou por desmerecimiento. Correcto, Eros. Pasamos a media punta que é un mítico. Estábamos falando del e non é outro que... sí, saliu de feito antes o nome de Rudy Wilson Cachicote.
2013-2014, histórico, segunda división, pintas de auténtico crack. Era de Angola, non? Creo. Sí. Efectivamente. Pues Nado en Portugal. en Portugal, pero nacionalidade angoleña é santo tomense, era de Santo Tomé tamén. Sí, Doble nacionalidade. Sí, Cuatro. sí. Tiña aires de Ronaldinho, así de pinta. Snoop Dogg, como era. Sí, Snoop Dogg. E nada, fixo un gran ano no Círculo Brujas, ali en Bélxica. Estivo a moi bo nivel o primeiro ano, 13 goles. Na segunda tempada baixa cifras, pero o Depor decide traelo libre para xogar en segunda división con 24 anos. Era unha boa aposta, a priori. Pero non se adapta, cesión ao Belenenses, regresa ao Depor e marcha. Vos acordades vos tipos, Joan? Sí, pero Era moi tranquísimo, moi me acordo. pouquiño. É moi malo. Era moi malo, tío, o balón era moi malo. 18 partidos en 6 meses que estivo, 11 de titular, 2 amarelas e 920 minutos. E o tipo entraba ao campo e tropezaba co balón, Xogou. Era Sí, xogou céntrico, dúas veces, xogou os 90 minutos e ambos partidos palmaron. Fernando Vázquez tiña que flipar con ele. Chicote. A Depor ascendeu, Al que iba a decir eu, que casualidade que xusto os 2 partidos que xogas son 90 minutos os perde un Depor que arrasa que la na liga para volver a primeira división. Sí, sí. E ollo que se retirou o ano pasado, que estivo xogando ata hai nada, nun equipo da regional inglesa que se chama Maldon and Triptree. Triptree. Malden and Trip. Ollo, é como unha especie de regional. Sí, sabe? será unha Sexta sí, ou sétima unha división. non-league, unha regional Sí. ou algo así. Justo era aquí no Pino de Mou tamén, non? Correcto. Efectivamente. Está llegando unha opinión de Mogo. Correcto. O Piñeiro. Si Chicote vise xogar a Cachicote, que diría? Non o sei. Cachi. Fliparía pepinillos tamén. Alucino pepinillos. Imos ao medio dereito onde, Eso, Lucino, non onde sei. pensamos. Non sei se recordades a Javito, un Javito. tío que se luceu en Grecia no seu día. Sí, Pero ao final que non puido xogar no Depor polo chegar a transfer. xogar en Olympiacos. Correcto, creo que Olympiacos, sí. Ou Panathinaikos, un dos dous. AEK fijo. E recordo que non puido chegar a xogar no Depor e por eso non o metimos. E metimos a outro que olliño con ele. A última temporada do Depor en primeira división. Metimos, a verdade están saindo bastantes nomes desa última temporada do Depor. Polo que sea. Polo que sexa, Zakaria Bacali, esa temporada 17-18 que chega cedido do Valencia. E bueno, Xa, que un dicir, cedido de Valencia non pode ser. No, nunca pode no. ser. Pero xa fichado podes entrar aí e decir, bueno, Pero este igual tío- saiu bo, pero cedido nunca. O sea, estamos falando de que este tío era unha Iba promesa pa crack, de iba pa- Holanda. Sí, era moi de- bon, moi bon. O Tipo, Valencia iba pa pagou crack. por el, ben, É que eu acórdome do o Valencia no Espírito Santo que este tío Sí, bueno, no. E no Depor non foi Nunca, non nunca. foi por falta de oportunidades porque xogou 23 partidos, 0 goles. 0 goles. Cero goles. E Tempada pa 909 esquecer. minutos, quero dicir, tampouco é que xogara só as migallas deses partidos, non. Tuvo oportunidade, se é o último ano, como dicíamos, do Deportivo en Primeira División, e bueno, Foi desastroso. Tiña 21 anos só. Claro. Pero era o tipo que tiña que desbordar no equipo, un equipo no que estaba Crondelli con 38 anos, Borja Valle, Carles Gil, e que Fede Cartavia, pero non xogaba moito, non sei. A min a verdade que o de Bacali fora algo que dices, bueno, a priori pode sair ben, pero saiu fatal. O tipo é que xa ves como foi a súa carreira despois. Nula. Sí, o curso pasado estivo na Liga Marroquí e non chega aos 30 anos, De onde é? Que É belga, pero ten tamén en Sí, destos- como toda esta sí. xente de Ascendencia. Cille, que Sí. tal, bueno, pues que naceron alá en E ollo que dixo tras Como firmar. Países Baixos. El Depor me va a ayudar a crecer como futbolista e creo que fixo todo o contrario. O Depor Yel. Ningún creceu. Sí, sí. Mención especial a Marlos Moreno, cuidado co colombiano, chegou a xogar casi 900 minutos, 0 goles. Estivo no Tenerife o ano pasado, en segunda división. Que pena que non estivera este. Rematamos co dianteiro, que temos moitas opcións, ao final quedámonos con un, pero imos mencionar A rapidamente. outro había que poñelo, pero é que claro, temos varias opcións. Temos, entonces, mira, anuncias aí rápido. Renaldo, que é unha trampa porque, bueno, estivo adestrando o equipo durante a 2000-2001. Antes xogara 23 partidos na Era 96. moi mítico este Sí, tipo. Renaldo Sí. chegou e dixo que era unha mezcla entre Rivaldo e Bebeto. Pero tamén dixera que era como Ronaldo, pero con máis gol, unha burrada Madre fácil. mía. Sí. Renaldo, Era o que iba a decir. Non se confundiría Lendoiro indo a por Ronaldo en vez No, de por Ronaldo, porque pola época Cuidado. Este tipo tiña cartel daquela cando era novo, despois acabou xogando no Extremadura. Moi mal, moi mal. Despois Claudio Bobí, un mítico da nosa canle, que chegou ao Deportivo, descendeu a segunda B e quedouse, aportou 2 goles o primeiro ano e un en segunda B, 26 partidos. Rendemento pésimo de Bobú, Sí. un histórico. que tería que vir a este podcast. Que Regalo, bueno sería os celtistas que siguen sí, no Depor. regalo envenenado do Celta. Regalo envenenado do Celta. Esa malo. Diego Rolán,
que pagaron 6 kilos por él a Burdeos e nunca chegou a xogar unha cousa rarísima, o sea. Sí, Hostia, a verdade, este ver tamén. para creer. E Buldini, O vago. máis preto da actualidade, un gol en 600 minutos. Xa sabedes o que é Buldini para o Sí. aficionado actual do Deportivista. Sí. E Lixo. para finalizar, Xavier Dúbides. deixo a ti Bueno. Abraham, porque este é un mítico Sí. fichaxe inútil Sí. do Depor. Pois en máis presentación xa digo o nome. Omar Bravo, que viña para golear en Primeira División, 28 anos, o mexicano estaba no seu prime, podemos imaginar, con todo por diante, deron o 9 aparte, que eu isto non lembraba que é verdad que lle deran o 9, e xogou precisamente a friolera de 9 partidos. É que o tipo viña de marcar 100 goles co Chivas, o sea, ali era unha O tipo lenda viña absoluta. viña de crack. En México. Sí. E marcou nada, un goliño ao Málaga en Liga, recibiu unha vermella, 3,6 millóns e costou o Depor, marchou cedido a Tigres e despois volveu para o Chivas. E bueno, aquí quero entrar no que vos dicía de que tamén hai malas persoas neste 11, porque hai un tema que quedei flipando cando fun ver que era do Omar Bravo. Pues E está na chapela. flipas, está no cárcere, está na cadea. Foi acusado, e agora en serio, de abusar sexualmente da súa fillastra de 11 anos. Detido a finais do ano pasado barbaridade. e está en prisión preventiva, o sea, permanece no cárcere ata que saia o xuicio, pero mala pinta. Quitaron incluso do museo do Chivas, onde era unha auténtica lenda. Se E se quitaron demo- o que menos podían facer, a verdade. Porque Correcto. nestes casos... honestamente, se ao final é culpable, que se pudra. Correcto. No cárcere. É tremendo. Non hai máis Eu cando vin, o sea, non daba crédito, porque Omar Bravo a nivel fútbol mexicano era dos tops. Home, claro, tipo ten que ser ali Convocado. en México, Claro, non sei. independentemente do legado que deixou aquí, el ali pues, Marchou tiña a súa carreira selección moitos consolidada. anos, Claro. Claro. Convocado en Iba a mínimo mundiales. no Mundial 2010, non sei se no 14 incluso. O 2006 sería. 2006, a Sí, mellor, sí. sí. Como diría o das pelis como na casa, eres máis máis parvo. Que o que fichou a Omar Bravo pode. E así pechamos o vídeo, non? Aí está, pues un vídeo de lendas. Cal será o peor 11? Que o deixen nos comentarios. Que o deixen Efectivamente. nos comentarios e volvemos a recalcar que nos comentarios tamén nos podedes deixar algunha Sí, sí. xoia. Un banco de suplentes, un adestrador tamén, que a verdade podíamos meter adestradores. Hai uns Nos cuantos, debatímolo, Nós Debatimos, teníamos, si queredes. Nós o que pasa que veía tantos, non sabíamos a cal puñer. que si Stoikov, que si Benítez, que si... Benítez o peor, sen dúbida. Non, os os peores. peores. Pero Benítez, por todo o que engloba Benítez, para mí foi o peor. A ver, é unha maratón Eu todo creo isto, pero Turco eu Mohamed... digo máis, o peor foi Antic. Foi que reventou a Celta. Pode ser, Eu creo que sí. E veu a xogar a Champions, quedaron eliminados e marchou. E o equipo totalmente destrozado. E creo que no Eu Depor... casi diría Stoikov. Vale, eu creo que no Depor Sidorf. Sí, pode ser. Sí. É que o decidir De foi por moi parte duro. do- Parte do tempo Sí. tiña preparación. Pois aí queda iso. Pois aí queda iso, así que Ala, danos despedimos o un vídeo. comentario, un seguimento, un like, todo o que queirades. Poñédenos eso, peciñas que se nos poideron soltar, o vosso banquillo, o que vos queirades sobre estes maulas. E non seguiremos aquí, falando do fútbol que... Más nos gusta. Chao, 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 chao. Chao.